Desde o noso centro reivindicamos, fronte ao aumento da conflictividade mundial, a necesidade de promover procesos educativos que ensinen desde e para a non violencia e que construan cidadanía global. Creemos que os centros educativos, onde a infancia comeza a súa socialización e adquire hábitos que acompañarán toda a vida, teñen que converterse en instrumentos de diálogo e entendemento. Creemos que a educación debe ser a única arma e a máis poderosa que pode usarse en contra da violencia e a favor da paz. Para iso é necesario que, como hoxe, todos esteamos de acordo en abrazar a paz. A paz duradeira é requisito para o exercicio de todos os dereitos e deberes humanos. Non basta coa denuncia, é tempo de acción. Non basta con coñecer escandalizados o número de nenos explotados, o número de refugiados ou de famentos. Trátase de reaccionar, todos e cada un. Non hai que contemplar solamente o que fan os gobernos. Temos que desprendernos dunha parte, do noso. Hai que dar, hai que darse. Este debe ser a nosa utopía, poñer os dereitos humanos en práctica, vivilos e reavivalos con cada mencer. Os nenos de Ares queremos alzar hoxe a nosa voz polos nenos que non teñen voz e sofren agora a traxedia da guerra. Saudámosvos, nenos de Siria, e sentimos a vosa aflicción. Saudámosvos, nenos de Afganistán e de Pakistán, e facemos nosa a vosa dor. Saudámosvos, nenos de Somalia, Congo e Sudán, e compartimos a vosa fame de xustiza. Saudámosvos, nenos de Palestina e Israel, México, Nixeria, Turquía, Líbano, Irak, Libia, Ucrania, Egipto, Xordania, Yemen. A todos e cada un dos nenos do mundo que padeces amargamente as peores consecuencias do despropósito, e comprometémonos a loitar con todos os medios pacíficos ao noso alcance para que o vosso exemplo sirva para erradicar para sempre e dunha vez por todas o horror terrible das guerras. Abrazar a paz é un reto alcanzable se o afrontamos xuntos. Por iso, todos os que hoxe estamos aquí, imos levantar e unir as nosas voces para cantar e dicirles aos que mandan que chegou a hora da paz.